pero para os parados, pois que non teñen traballo. Pero pois que por suerte pois temos un traballo, temos tal, eu creo a crisis pois non a notamos. E iso se ve aquí, non? E, bueno, pois tamén hai que despejar un pouco a mente e non estar permanentemente pensando na crise, tamén hai que pensar pois no futuro, e hai que pensar no compañerismo, e hai que pensar que temos un valle precioso, un val precioso aquí en Esmelle, e que nosotros o reivindicamos e vamos a ser capaces de sacalo adiante, pois tamén facendo cousas por este val, tanto turísticamente como humanamente, como sea. Bueno, xa nos chega o olor, pero nos chega un pouquiño o fume e ides comer aquí de maravilla, Contanos cal é o menú. Vamos a ver, o menú é pois un pescado afumado, que son xurelos afumados, e logo habrá tamén pois, a súa ración de churrasco, postre, pan, viño, auga, o que sea necesario. Aquí tamén hai unha... son poucos anos, que son 8, pero parece que se puxo como de moda o primeiro ano, non sabíamos ben os inventores desto como iba a salir e tal, entón todo o mundo traía comida da casa, non? E, bueno, se ves as mesas, ves uns paquetiños por aí, todo o mundo ten tortilla, eu creo que a xente que ven aquí, aparte de pagar ese precio módico da comida, que é así, é que por... Parece que temos un convidado de excepción agora mesmo. Tamén o invitamos, non pasa nada. Bueno, pois traen pois a súa empanada, o seu queixo e todo o demais, e tamén uns vamos ás mesas dos outros, eles vamos a coller ali, o sea que é máis que unha romería, é algo como unha familia, non? Esmelle se convirte hoxe nunha familia que todo o mundo está permitido todo. Se non queres comer na túa mesa, llevas comer á mesa do outro e non pasa nada. Aquí todo. Entonces, esa armonía con unha cantidad de amigos, claro, porque aquí hai moita máis xente que non é de Esmelle, pero que son que se suman a Esmelle, que viñeron outra vez e se lles encanta esta cousa que facemos aquí, e aquí estamos todos. Nos podes igual contar xente da comarca ou incluso xa ven xente de fora tamén a esta romería castrexa? No, bueno, hai xente de fora, pero non é que veñan exclusivamente aquí, non? A xente de fora que hai é xente que por algún motivo é un familiar ou é pois xente que pasa aquí, hai algunha xente de Madrid, por exemplo, que hai unhas familias de Madrid que están aquí pasando as vacacións en estas épocas e, bueno, pasan bomba aquí. E logo, pois tamén, pois outra xente, pero vamos, o central xente de Esmelle e os outros son pois uns amigos ou familias que se suman a isto. E ano tras ano máis adeptos, supoño. Sí, vamos mantendo esa cifra de entre 250 e 300, estamos aí. Tampouco se pode vir máis, porque Esmelle comprenderás que son 400 e pico de veciños, e como digo sempre, 400 e pico de veciños, pero que a media xa andará, non sei, nos 70 anos, con o cual hai un 20 ou 30% que xa non poden vir aquí, a xente moi maior que non pode, non? Bueno, pero temos ben indicado, Eso é importante para a xente que diga e onde, porque isto non é o que coñecemos da Asociación de Veciños de Esmelle, está ben indicado sen ningún tipo de problema. Sí, a partir da cochera, que é o cruce con Covas, a partir de aí tamén poñemos señales para que se vaya vendo, porque non é fácil meterse aquí dentro. Se pasas por un lado ou por outro pola pista, non sabes o que hai aquí dentro, entón ten que estar señalizado. Eu creo que é moi fácil, calquera que chega a Esmelle, e ademais, os primeiros anos ainda algún non sabía ben onde estaba a Romería Castrexa, pero agora xa sabe todo. A Romería Castrexa, ali arriba no monte, métete ali, xa estás. E, bueno, aquí estamos. Bueno, vemos que comeza agora o pregón, imos deixar que se sume tamén a festa Manuel Lorenzo Ramos, moitísimas grazas por estar connosco e que o pasades estupendamente ben. Gracias a vos, estades convidados a seguir aquí todo o día se fai falta. En la romería castrexa de Esmelle se dieron cita a diferentes artesanos que expusieron sus labores en pequeños puestos. Nosotros hablamos con uno de los que no falta nunca a la cita, el alfarero de Buño, que siempre acude a la llamada de los vecinos de Esmelle cuando reclaman su presencia para las diferentes actividades que celebran en la parroquia. Un arte sin igual en el que no deben faltar dos componentes esenciales, el magnífico barro de Buño y el cariño de unas manos expertas que tratan de enseñar toda su sabiduría a las nuevas generaciones. Bueno, alfarería podemos ver tamén aquí en Esmelle, nesta romería castrexa, alfarería de Buño, nada máis e nada menos que ven ata aquí todos os anos, verdade? Sí, todos os anos, venimos por aquí. Estamos facendo aquí unha demostración a xente que quere ver de como se fai o barro de Buño, porque o barro agora hai que facelo, hai que secalo ao sol antes de cocerlo. E despois cocémolo a 1000 grados para que as pezas queden como esas que hai atrás, unha vez cocidas. Vai coa cocción e sobre 1000, 1100 grados a cocción. E despois están preparadas para vender.
E a materia prima, o barro, tamén o collemos ali en Buño, no noso pueblo. Hai ali un monte comunal, onde sacamos o barro a unha profundidade de 20 metros de fondo, hasta chegar ao barro bo. Sí. É un barro reflectario, vale para cociñar, hai dous colores de barro, hai un barro que lle chaman marrón e despois hai outro barro máis blanco. E despois o marrón tamén o hai en varios colores, isto tamén dá máis marrón, usámoslo para pintar, pero non é pintura, é barro tamén. E despois tamén usamos tamén para pintar, que se ven dos nosos antepasados, unha pluma dunha galiña. E a pluma da galiña ten que ser da parte da ala izquierda, para que dé a mellor xeito, non? A pluma da galiña, cando facemos raíñas, a pluma da galiña ou do galo tamén vale, ten que ser da ala izquierda. Son a que usamos para pintar. E que ten de especial este barro de Buño? O barro de Buño, como decía, ten de especial que é un barro reflectario que vale para cociñar, que non se rompe. Moi xente pensan que se rompe ás veces, pero nosotros sabemos o de Buño non rompe. O que hai que ter moito cuidado co cambio de temperatura, cando sale da cociña non o meter debaixo do grifo de agua fría, senón o barro non ten por que romper. Rompe se cae a peza, que daquele rompe, claro, pero cociñando non. Xa chegan moitos curiosos aquí a ver como faz en vivo e en directo estas pezas, que non é moi normal ver xa aos artesáns facer isto nas diferentes romerías ou nos diferentes encontros, que tamén o vimos no Encontro Galego-Portugués de Esmelle. Sí, aquí, por exemplo, a xente queda mirando como fago o barro, porque pensamos que o que non o vai facer así, que o facemos con máquinas, e facemos todo así a man. E a roda tamén dáselle coa perna esquerda, que a dereita, por exemplo, non me dá xeito. Paramos co pé, movémoslo co pé. Agora tamén hai tornos eléctricos tamén, pero eu solamente traballo con este torno de pé. E a xente, pois, queda admirada porque pensa que non o facemos así. E despois tamén lle deixo participar, se queren. Tamén lle deixo participar a grandes e pequenos. Despois tamén hai meu hermano, que son meus irmáns, enseñándolle a facer cousas manuales da man, colgantes, figuriñas, cousas que poden levar tamén para a casa, deixanos secar, e sempre que non se molle vale para decorar, igual como se tuvera cocido. E que tal maña se dan aquí en Esmelle? Bueno, bastante ben, porque aquí, por exemplo, como xa hai varios anos que estou vindo, parte dos nenos ou da xente que quere traballar, xa se acorda do ano pasado e xa vai facendo mellor, Un pequeno curso, podemos dicir, ano tras ano. Sí, un pequeno curso, porque é moi importante ver se aprenden os de fora, porque no noso pueblo de Buño non hai moito quen aprende a traballar. Non hai moito quen aprende, non. E a ver se animan os de fora. Estamos a perder un pouquiño esa tradición importante. Sí, estamos a perder como este oficio, como todos, como canteiros, cesteiros e todo eso. Non hai quen aprende e pérdese, sí. É unha lástima, sí. Sí. Bueno, e todo o día aquí, na Romería Castrexa, verdade? Sí, todo o día estamos aquí hasta as 8 da noite, máis ou menos, enseñándolle por aquí a xente. Agora imos a comer tamén despois un bo churrasco, con peixe ahumado, afumado, e taxe moi ben aquí, é unha maravilla, Aquí estou enseñando como se fan as uchas, aquela é unha ucha, que nós chamamos de petos, en galego, petos, a cunca do caldo, que é unha forma moi antigua que se facía, do caldo, e despois temos